Chers amis et camarades, je voudrais d'abord vous remercier pour votre invitation, vous souhaiter plein succès pour vos travaux et vous dire les points sur lesquels, les idées que je vais défendre. D'abord, je vais défendre l'idée qu'il faut annuler la dette publique, qu'il faut ensuite, ou plus exactement parallèlement, sortir de l'Union européenne et de l'euro de manière unilatérale, et enfin boycotter la mascarade des élections européennes. Comme beaucoup ici ne parlent pas français, je vais laisser la parole au camarade interprète qui va lire mon intervention en galicien, de manière à avoir plus de temps à la fin pour discuter de toutes ces questions. Voilà, donc merci aux camarades interprètes. Je vous remercie. Ben, boa tarde a todos e a todas, compañeiras, camaradas. En primeiro lugar, agradecer o convite que se me fixo extensível desde a Fundación Moncho Reboiras e a CIGA, e agradecer tamén poder participar en xornadas como estas que son ben raras dentro da Unión Europea e tamén raras que as forzas progresistas cuestionan cousas como a débeda pública, o euro e o propio sistema da Unión Europea. Así que espero que podamos unir as nosas forzas para axirmos en común o nivel da Unión Europea e dentro da Eurozona. Como vos, o movimento que represento, o movimento político de emancipación popular, o EMPEP, como portavoz nacional, xunto co secretario nacional Joël Perrichot, soñe con unha Europa baseada no respeito das comunidades políticas formadas polos povos libres, soberanos e en igualdade de dignidade. E para cooperarmos e construirmos un mundo mellor, non só na Europa, senón tamén no mundo inteiro. Esta sociedade con que soñamos, chamémolo socialismo do século XXI. Para isto debemos eliminar unha serie de obstáculos que son, nomeadamente, a débeda pública, o modelo da Unión Europea e a euro, que son os alicerces do capitalismo globalizado. É urxente, para alén das nosas diferenzas, unírmonos e axirmos xuntos para recuperarmos a soberanía nacional, base do verdadeiro internacionalismo. Nos últimos anos, as decisións tomadas polas oligarquías europeas como pretexto de relanzar Europa e sair da crise, en realidade non fixeron máis do que afundar na miseria dos povos. E non houbo ningunha medida para mellorar a situación do povo, que cada día vai a pior. Falando do que é a denominada construcción europea, en realidade teremos que falar da liberalización da vida social e económica en todos os seus ámbitos, desde os mercados, o traballo, a cultura, a educación, o ámbito social e tamén o sector financiero. Polo que realmente, cando se fala de construcción, estamos a falar realmente de construcción dun liberalismo europeo, ou, mellor dito, dunha desconstrucción europea, que non fixo máis do que botar abaixo as conquistas logradas desde 1945 en todos os ámbitos, no ámbito nacional, no ámbito da democracia e tamén no ámbito dos avanzos sociais, onde o que prima e premia en todo momento é o mercado ante todo. Lembremos, en todo caso, que o nacemento da Unión Europea non foi por iniciativa propia de calquera forza europea, senón por vontade dos Estados Unidos, para formar un dique de contención fronte ao socialismo, opoñendo a URSS por un lado e os partidos comunistas europeos polo outro. Esta estrategia ten un nome, chámase contención, que non hai máis que o obxectivo real da Unión Europea desde a súa xénese. Nunca hubo, como veremos a continuación, ningunha iniciativa propia saído da propia Europa para a construcción ou desconstrucción europea, para construir unha Europa independente, democrática e próspera, senón que todas estas iniciativas tiveron a súa xénese nos propios Estados Unidos. A Unión Europea é o sistema máis sofisticado do mundo para tentar construir unha civilización baseada exclusivamente nas forzas do mercado. A ideoloxía europea baséase nunha crenza totalmente absurda, que
que é que se pode resolver os problemas do mundo baseado nun orde case totalmente mercantil. Estas reflexións foron as que levaron á creación do ENPEP no 2008 para loitar, por un lado, contra a globalización, ou mellor dito, para a desglobalización e a prol da soberanía dos povos, apoiándose nas nacións como única vía real efectiva para lograr a cooperación e a solidaridade, rexeitando ao mesmo tempo a concorrencia e o dogma do libre comercio. Que entendemos por desglobalización? Por desglobalización entendemos a necesidade de sair do cadro do sistema neoliberal e máis especialmente do cadro da Unión Europea, que non é máis, como acabo de dicir, que o pilar básica, un dos alicerces fundamentais da orde neoliberal mundial, xunto co FMI, OMC, Banco Mundial e OTAN. A Unión Europea, en definitivo, é un sistema monstruoso que se basea na dominación e na alienación dos povos. Fronte a iso, nós loitamos para a emancipación dos povos como única solución e vía de saída posível. A ENPEP xira as súas reflexións ao redor de tres ideas chaves principais para anular e reestruturar a débeda pública, sair unilateralmente da Unión Europea e da zona euro, como establece o artigo 50 do Tratado de Lisboa, e ambas cousas á vez. Entón, unha primeira idea é a saída unilateral da Unión Europea e do euro, pois isto é a vía do futuro, vai no propio sentido da historia. En primeiro lugar, pois, sair da Unión Europea, sair do euro, permitiría anticipar a inevitável explosión da eurozona e a previsível desintegración da Unión Europea. E digo que son inevitáveis, non se sabe cando van a acontecer, pero sí son inevitáveis. Para isto é mellor organizarmos desde xa en frío a saída e barallar as diferentes posibilidades, hipóteses e escenarios en vez de esperarmos a que aconteza e ter que facelo en quente. De facto, xa desde o principio, a eurozona e euro estaba abocado ao fracaso. Nos anos 60-70, un grupo de economistas inspirados nos traballos de Robert Mundell definiron o conceito de zona monetaria óptima, onde un conxunto de países decide abandonar a moeda nacional para partillar unha moeda única. Neste concepto de zona monetaria óptima, a idea de óptimo definise como que a moeda única tería vantaxes maiores a respeito do que representaría a moeda nacional. Este criterio de éxito para que sexa óptimo baséase en 4 principios fundamentais. En primeiro lugar, ten que haber un acordo político entre os países, os estados contratantes, en especial dando as prioridades macroeconómicas. En realidade, non houbo un acordo deste tipo na Unión Europea. O único acordo que sí que houbo foi a liberalización, que vai xustamente en contra da vontade política, pois deixa todo en maus do mercado. En segundo lugar, o segundo principio que hai que cumprir para garantir o éxito de que sexa óptima a moeda única son estruturas económicas similares entre as nacións integrantes que tamén teñen que ostentar un desenvolvemento homoxéneo entre eles. Mais, en realidade, as diferenzas existentes entre as diferentes nacións integrantes da eurozona son tan grandes que o inevitável é que den os maus resultados que estamos a ver na actualidade.
En terceiro lugar, tamén ten que existir unha mobilidade xeográfica dos factores de produción. É ben certo que rapidamente se organizou a mobilidade das empresas mediante a posibilidade de deslocalizacións e a mobilidade dos capitais. Mais non foi así coa mão de obra. En cuarto lugar, ten que existir un orzamento central elevado e mecanismos de redistribución. Mais, en realidade, ningún Estado quere aumentar a súa contribución aumentaria ao fondo común. Se a isto sumamos os criterios de Maastricht para acceder e formar parte da eurozona, nos anos 90 só 3 nacións, 3 países cumprían con estes criterios: Alemanha, Franza, Países Baixos. Mais adiante sumaríanse 3 máis, nomeadamente Austria, Finlandia e Suecia. Obviamente, para a oligarquía europea, isto resultaba políticamente imposible crear un euro con tan só 3 ou mesmo 6 países integrantes, polo cual resultou imprescindível crear unha masa crítica para manter a ficción da moeda única, o euro, como contrapeso eficaz contra o poder do dólar. Así, o que se tentou e o que se fixo era integrar e meter, case pola forza, o máximo número posible de países dentro da eurozona, baseándose, partindo dun argumento falaz e inventado, que é que a Unión Monetaria garantiría unha unión política e unha converxencia económica. Mais, todo o contrario, en realidade, a Unión Monetaria só levou a máis desunión política e agravou as diverxencias económicas xa existentes. Isto non nos debería de sorprender, pois os países que van por detrás dos outros vense na imposibilidade de recuperaren o atraso que tiñen mediante a concorrencia baseado na súa propia excelencia. Como competían logo? Pois creando vantaxes artificiais, reducindo prezos, o que leva unha reducción de salarios. As consecuencias destas medidas son as seguintes: unha presión salarial e laboral permanentes, a redución do consumo e crecemento económico, fondos públicos destinados a axudar empresas no canto de iren destinados ao ámbito social, o aumento do desemprego e as políticas de austeridade que coñecemos. En segundo lugar, é preciso a saída do euro e da Unión Europea para evitar as presións e as agresións que exercen os mercados financeiros. A abertura total de mercados resulta inevitável. E isto leva aos problemas que hoxe coñecemos. O Consello de Europa, reunida en Lisboa no ano 2000, emitiu a seguinte doutrina, e cito: os mercados financeiros eficientes e transparentes promoven o crecemento e o emprego a través dunha mellor repartición do capital e da reducción do seu custo. En retrospectiva, fica claro que os dirixentes europeos ou ben son completamente incompetentes ou padecen dunha duplicidade desprezável. Inclúen mesmo cláusulas rechamantes como a seguinte, e cito: os Estados membros e a Unión actúan dentro do cadro do principio dunha economía de mercado aberto onde a concorrencia é libre para favorecer a repartición eficaz dos recursos. Isto non fai máis do que retomar literalmente a teoría ultraliberal
de que a eficacia dos mercados financeiros é o que garante que vaya para adiante. Isto explica a liberalización total e absoluto do sector financeiro e dos capitais financeiros, que sería imposível dentro do cadro estatal preexistente, o que levou a creación e desenvolvemento de mercados financeiros, e esta decisión política, isto é unha decisión política e non, como nos queren facer crer, unha fatalidade económica. A Unión Europea, Eurozona e Euro non son vítimas da globalización financeira, son corresponsáveis desta globalización financeira. Isto que se denomina como construcción europea non é, pois, outra cousa do que unha desconstrucción europea, coa necesidade de atraer para os mercados financeiros europeos capitais que procuren unha rendibilidade global máxima a corto prazo, o que leva a cuestión dos xuros de débeda pública cada vez máis elevados mesmo dentro da Unión Europea que nos propios Estados Unidos. Leva a que teñamos un euro demasiado forte, e cando é demasiado forte, evidentemente, ao mesmo tempo, é demasiado caro. En definitiva, isto leva a que as empresas europeas teñan que reducir os custos salariais. E estarmos integrados na eurozona leva a reducción da fiscalidade capital e o debilitamento das finanzas públicas. É certo que houve un influxo de capitais na eurozona, mas a rendibilidade é superior ou dos investimentos produtivos, o que leva á especulación que coñecemos. Como resultado, baixa o investimento, aumenta a deslocalización e o desemprego como resultado. A crise de 2007-2009 deixou en evidencia o absurdo da teoría da eficacia dos mercados financeiros. Estados, por sorte, como diría con sarna, os Estados salvaron os bancos co diñeiro dos cidadáns e das cidadás. Mais con todo isto, a oligarquía europea aínda non aprendeu a lección deste fracaso. En terceiro lugar, temos que acelerar a desconfianza existente na euro e na Unión Europea. Segundo os máis recentes inquéritos, e con cada vez máis razón, son máis os povos europeos que dan as costas tanto á Unión Europea como ao euro. Os povos son o motor da historia, e cando os povos din que non, é que as mudanzas históricas que nos esperan no futuro van ser importantes. O Eurobarómetro da Comisión Europea de xullo de 2013, levado a cabo entre 34 Estados, que son os 28 Estados membros máis Estados candidatos a formaren parte da Unión Europea, colocaron a seguinte pregunta: cais son, para vostede, os logros máis positivos da Unión Europea? A resposta maioritaria, é certo, foi a libre circulación das persoas, bens e servizos. Mais esta resposta, tamén hai que dicilo, só acadou 56% dos enquestados. Tamén é importante sinalar que nesta pregunta, cais son os logros máis importantes, máis positivos da Unión Europea, esta pregunta esquece preguntar sobre a libre circulación do capital, xustamente para evitar que baixen demais a porcentaxe positiva na resposta. En cuanto ao euro, só 24% dixeron que estaban a favor, 23% estaban a favor do Erasmus,
19% estaban a favor de que a Unión Europea, un dos mellores logros da Unión Europea, foi a protección social. A confianza na Unión Europea só acadou o 31%, que é un auténtico récord, baixando desde o 57% acadado no 2007. O elemento máis interesante deste mesmo inquérito, deste mesmo estudo, radica na seguinte pregunta que se colocou: é vostede favorável a unha unión económica e monetaria europea cunha moeda única, o euro? A esta resposta, a esta pregunta, só 51% estaban de acordo, tamén outro récord a baixa, fronte ao 63% acadado no 2007. E 42% estaban en desacordo. Na Franza estaban de acordo 62% e en desacordo 33%. No Estado español e Portugal o acordo acadaba 52% e o desacordo 37%. Dentro de pouco, pois, mesmo dentro de poucos meses, o euro e a percepción favorável ao seu respeito vai ser minoritario. O Eurobarómetro do Parlamento Europeo do 2013 tamén revela resultados interesantes. A pregunta: está vostede satisfeito coa democracia dentro da Unión Europea? Responderon que sí, na Franza 40%, no Estado español só 29%, en Portugal tan só 14%. E non podo resistirme e ofrecer outros dados que proveñen dun último inquérito levado a cabo na Franza polo IFOP e publicado no xornal Sud-Ouest, que dá uns resultados que espantaron a clase política francesa e europea. A pregunta que se colocou foi a seguinte: que quere expresar vostede co seu voto nas vindeiras eleccións europeas? As respostas foron as seguintes: a vosa confianza a respeito da Unión Europea tal e como está construído hoxe, 26% confiando. A vosa desconfianza a respeito da Unión Europea tal e como está construído hoxe, desconfianza 74% en aumento desde o 58% acadado en 1999 e acadando 82% no caso das persoas desempregadas e 83% no caso dos obreiros e das obreiras. A pregunta: no contexto da crise actual, cal sería a súa preferencia real? As respostas foron: menos integración europea e políticas económicas e orzamentarias propias en cada Estado, 58% en aumento desde o 48% no 2011. Fronte a unha integración europea reforzada cunha política económica e orzamentaria única, de 42% en baixa, baixando desde o 51% acadado en 2011. A segunda idea chave que quería lanzar aquí é a anulación da débeda pública, a saída unilateral do euro e da Unión Europea como condicións necesarias e sine qua non para sair da crise. Sair da crise implica as seguintes medidas: a anulación de todas as medidas de austeridade aplicadas desde o 2008, xunto coa anulación inmediata e a reestruturación da débeda pública. Eliminar o desemprego e a precariedade, coa aplicación do denominado dereito exixíbel ao emprego. Para entendermos este conceito, pensemos nos bancos centrais que presten diñeiro en último recurso, pois así, neste caso do dereito exixíbel ao emprego, sería o Estado quen garante o emprego en último recurso. Sen esquecermos, evidentemente, a industrialización ou reindustrialización a corto prazo, segundo o Estado en cuestión.
En terceiro lugar, o relanzamento dos servizos públicos de educación, transporte, auga, gas, electricidade, etc. Recuperación da protección social coa mellora das pensións, a sanidade, etc. Lanzamento dun gran plan de construción e renovación de vivendas. Todo iso é imposível leválo a cabo como programa dentro da Unión Europea e dentro do cadro do euro. Por exemplo, se tras as grandes manifestacións populares un goberno se vese obrigado a anular os plans de austeridade aplicados en 2008, o goberno veríase obrigado a reaumentar os salarios, tanto do sector privado como no sector público. Recontratar funcionariado no ámbitos educativo, da sanidade e dos servizos públicos. Reaumentar tamén os orzamentos dos servizos públicos. Reaumentar as prestacións da Seguridade Social. Por isto, resulta Por isto resulta imprescindível reaumentar tamén as pensións tanto no sector privado como no sector público, rebaixar outra vez a idade de xubilación e reducir de novo o tempo de traballo semanal, etc. Para financiar estas medidas será necesario aumentar a débeda pública, pois non se podería aumentar os xuros, aumentando tamén, obviamente, a presión fiscal sobre as grandes fortunas. As consecuencias destas medidas levarían a un aumento dos prezos polas empresas para compensar o aumento da presión fiscal, baixar a rendibilidade do capital e co risco de que baixen tamén os prezos das accións, unha deslocalización acelerada e fuga de capitais, unha baixa das exportacións e un conseguinte aumento das importacións, o aumento da taxa de xuro da débeda pública, a diminución do número de postos de traballo, sobre todo no sector mercante. Para facer fronte e evitar estes riscos, tamén se poden aplicar unhas medidas moi sinxelas. En primeiro lugar, controlar o movimento de capitais. En segundo lugar, bloquear as deslocalizacións. En terceiro lugar, aplicación de medidas proteccionistas segundo a Carta da Habana. En cuarto lugar, a anulación e reestruturación da débeda pública. Como consecuencia desta hipoteca anulación e ou reestruturación da débeda pública, no caso da Franza, por exemplo, tamén aplicável a outros países, os mercados financeiros xa deixarían de prestar diñeiro a Francia, pois mellor. Como financiaremos, pois, a tesouraría e os investimentos do Estado? Pois en base a tres medidas sinxelas. Mediante o desenvolvemento do aforro popular. En segundo lugar, obrigando a compra de débeda estatal por bancos e compañías de seguros que tamén teren que ser nacionalizados e que non poderían vender as súas reservas ao Estado. En terceiro lugar, reestablecer a soberanía monetaria, autorizando o Banco Central de cada Estado a avanzar diñeiro a tesouraría con xuros baixos, mesmo dunha taxa de 0%. Todo isto, todas estas medidas, sobre todo as medidas referidas ao Banco Central Europeo e ao euro, son totalmente prohibidas polo Tratado de Lisboa. En conclusión, pois, resulta imprescindível saírmos da Unión Europea e do euro unilateralmente. As medidas que habría que aplicar serían as seguintes: pechar o mercado obrigatorio de empréstitos públicos, debilitando así os mercados financeiros.
En segundo lugar, o control efectivo do cambio e do franco ou de calquera outra moeda nacional non convertível para evitar a especulación. En terceiro lugar, a devaluación da moeda nacional negociando prezos de petróleo con Venezuela. En cuarto lugar, a ratificación da Carta de Habana pola Franza e outros estados e apelando tamén que os restantes países fixesen o mesmo. Controlar, en quinto lugar, a selectividade do crédito. En sexto lugar, unha mudanza ecolóxica do modo de produción. Sétimo, a democratización das institucións e das organizacións produtivas. E, en oitavo e último lugar, a democratización económica mediante a nacionalización das grandes empresas industriais, os servizos, o sector da comunicación e o sector financiero. A consecuencia lóxica da aplicación destas medidas redundaría en reducir drásticamente o poder das clases dominantes para aumentar a forza das clases dominadas. A terceira e última idea consiste na anulación da débida pública e a saída unilateral da Unión Europea e do euro como requisitos necesarios previos para crear unha auténtica cooperación entre os países europeos. Para que? Pois para garantir a desglobalización, a república social e para superar o capitalismo camiño do socialismo do século XXI. A pregunta colócase de se existe unha esencia no conceito de construcción europea. Pois sí que existe. Esta esencia baséase nos valores das clases occidentais dominantes, que non son outros que os seguintes: o europeísmo, o atlantismo, o capitalismo, o autoritarismo, o federalismo e o cristianismo. Volvamos a vista atrás e miremos como foi a xénese da Unión Europea. O seu impulso inicial foi dado xa non por Europa, senón polos Estados Unidos, inicialmente entre 1942-43 e máis aceleradamente a partir de 1945. Cos seguintes obxectivos: reconstruir o capitalismo após a Segunda Guerra Mundial, para que sexa liderado polos Estados Unidos e para facer face a URSS. Para os Estados Unidos, a creación desta Unión Europea era esencial para que se comprasen masivamente mercadoría estadounidense, para axudar a Europa a producir armas contra a URSS e para parar os pés o comunismo interior nacional, nomeadamente e sobre todo na Franza e en Italia. Como conclusión, pois, hai que acabar, neste caso a idea era que había que acabar coa soberanía nacional para evitar o risco do socialismo. A data de creación da Unión Europea, segundo os seus partesáns, é do 9 de maio de 1950. Isto é falso. Realmente, a construcción europea comezou o 21 de outubro de 1949, cando o secretario do Estado dos Estados Unidos convocou os embaixadores estadounidenses na Europa, logo dirixíndose directamente a Robert Schuman en novembro para crear a CECA. Así pois, é claro que a iniciativa da creación da Unión Europea non foi fruto dun desexo europeo, senón que foi impulsado directamente desde os Estados Unidos. Así, a conclusión que se debe tirar é que a esencia mesma deste sistema non se pode reformar, non é reformável. Hai que destruir este sistema para construir algo novo radicalmente diferente. Por qué?
porque a Unión Europea é un dos alicerces principais do neoliberalismo mundial, xunto co FMI, Banco Mundial, OMC, OTAN e OCDE. Finalmente, o MPEP que represento chama o boicote das eleccións europeas. Se ben é certo que é un deber da cidadanía votar, o facto de existiren eleccións non é garantía de que estas eleccións sexan necesariamente nin democráticas, nin republicanas, nin moito menos lexítimas. Pois estas eleccións e a institución que representan non reforzan en absoluto o poder popular. Así, pois, as eleccións europeas son un engano e votar nestas condicións non sería máis do que lexitimar este engano. A Unión Europea non é lexítima porque non recoñece a soberanía dos povos, como se veu tan clarisimamente nos referendos negativos á Constitución Europea, que foi aplicada malia todo. Hai camaradas que din que, se son eleitos nestas eleccións europeas, permitiríaselles facer chegar a súa mensaxe á cidadanía. Isto non é máis que unha ilusión, porque, como é ben sabido, as pequenas listas non aparecen nunca nos medios de comunicación. Ademais, o Parlamento Europeo non é un verdadeiro Parlamento con verdadeiros poderes para representar os intereses do suposto pobo europeo que nin sequer existen. A abstención en condicións normais non é unha opción política, mas neste caso, para deslegitimar e deixar descoberto a deslegitimidade da Unión Europea, o voto útil é un boicote militante. Moito obrigado. Se deron aí uns datos de enquisas que cando en vez, xa en poucas veces, pero cando en veces hai enquisas sobre a oposición en Europa cada vez máis grande dos povos, tanto a propia Unión Europea en aspectos como o euro, os servicios, o tema de, inclusive, os dereitos democráticos. Como esa oposición tan inmensa que existe nos povos está tan pouco refletida a nivel político. O sea, tanto dos partidos da dereita como dos partidos da esquerda, prácticamente hai como unha a oposición ao euro ou a propia Unión Europea e o que está sucedendo non aparece. O sea, non ten ese reflexo na composición dos organismos europeos ni no propio Parlamento Europeo. A que pensa vostede que se debe iso? Ese abismo que hai entre o Estado, o que antes se chamaba o Estado de ánimo de las masas e os partidos políticos. Oui, vous avez tout à fait raison de faire ce constat. On le fait en France, on le fait certainement en Espagne, on le fait dans d'autres pays. Il y a une brèche, un décalage tout à fait essentiel entre les peuples et les responsables politiques, qu'ils se placent à gauche ou à droite. Je crois que la question principale aujourd'hui, c'est la question européenne. Tant que les forces politiques ne voudront pas regarder en face la nature de l'Union européenne et comprendre que ce système sert à capter la souveraineté des peuples pour empêcher les peuples de mener des politiques favorables à leurs intérêts, il n'y aura pas d'évolution politique. Je vais m'arrêter pour la traduction, puis j'ajouterai un deuxième argument. É certo, pois isto tamén é aplicável tanto na Franza como aquí. Evidentemente, sí que existe unha fenda importante entre o que son as reivindicacións populares e as reivindicacións responsáveis os representantes políticos.
tanto da direita como da esquerda. Hoxe por hoxe a cuestión principal non é outra que a Unión Europea e sempre que as forzas políticas non queren cuestionar ou ver realmente cual é a esencia deste modelo e ver que realmente o que serve para secuestrar a soberanía popular para servir os determinados intereses, pois non haberá ninguna evolución política. Il y a deux idées verrous qu'il faut faire sauter. La première idée verrou, c'est pour un certain nombre de citoyens l'idée que la guerre, la Seconde Guerre mondiale, a été provoquée par les égoïsmes nationaux et qu'il faudrait donc, du coup, interdire aux peuples d'exercer leur souveraineté parce que s'ils sont souverains, ils vont se laisser aller à des pulsions nationalistes, les jetant les uns contre les autres. E j'aurais encore quelque chose a ajouter. Entón, aquí hai dúas ideas chaves que creo que hai que desmontar. En primeiro lugar, existe unha certa crenza en grande parte da cidadanía de que a Segunda Guerra Mundial foi fruto de egoísmos nacionais, non? De enfrontamento de intereses nacionais exacerbados e, por tanto, o que hai que facer é prohibir que o pobo exerza a súa soberanía para justamente evitar que isto aflore. Et donc, il faut une Europe fédérale qui interdise l'expression de la souveraineté des nations pour empêcher précisément le retour des prétendus égoïsmes nationaux. La deuxième idée verrou, c'est à partir de l'expérience du fascisme allemand, du national-socialisme allemand, du fascisme italien et aussi du stalinisme, l'idée que si l'État est trop fort, il va devenir totalitaire. Et par conséquent, il faut affaiblir l'État et renforcer la liberté, entre guillemets, du marché. Despois tamén está a experiencia do nazismo en Alemania ou tamén do fascismo en Italia e, como non, tamén a cuestión do stalinismo na URSS e a idea que radica ali é que se o Estado é demasiado forte, moi forte, isto leva ineludivelmente ao totalitarismo. Entón, para evitar isto, a mellor solución que se coloca é debilitar o Estado e reforzar en contrapartido os mercados. Et donc ces deux idées, se méfier de la souveraineté des nations, se méfier de l'État, traverse tous les partis, les grands partis de gauche et de droite. Et il y a aujourd'hui un continuum entre, en France par exemple, le Front de gauche, le Parti socialiste, l'UMP, ils sont tous d'accord sur ces deux idées. Même si après, dans les politiques, l'intervention dans les luttes sociales, ça n'est pas la même chose. Mais sur le fond, ça revient au même. Et la crise politique va naître de cette situation parce qu'il n'y a pas de traduction politique à la volonté de souveraineté nationale qu'expriment les peuples et la volonté des peuples de réutiliser l'État pour le mettre au service de leurs intérêts. Entón, estas son as dúas ideas chaves, desconfiar do Estado e desconfiar da soberanía nacional. Estas dúas ideas chaves, independentemente, evidentemente, pois das diferentes que poden existir a respeito do que é a loita social entre as diferentes forzas, pois é compartida por todos os partidos políticos, desde a dereita até a esquerda, non? Todos concordan nestas dúas ideas fundamentais. E de aí que vai vir a crise política en cuanto non haxa ou non exista ningún partido ou ninguna forza que represente, que plasme este desexo dos povos de recuperar a soberanía popular, a soberanía nacional para poder utilizar o Estado como ferramenta ao prol dos seus intereses. Voilà, dernier mot, les forces politiques qui détournent en réalité les aspirations des peuples
ce sont les forces politiques d'extrême droite, le Front National en France, peuvent développer leur activité parce qu'il y a défaut des autres forces politiques. Il faut donc faire naître des forces politiques nouvelles qui prennent en charge les aspirations des peuples. C'est un des objectifs du MPEP avec d'autres forces en France. Isto evidentemente leva a que se pode aproveitar, de feito se aproveita, como no caso da Fronte Nacional na Franza, pois hai este déficit non? No marco, digamos, no panorama político habitual, onde non se defende estes intereses, e isto está aproveitado pola extrema dereita, non? Facendo demagoxia da soberanía nacional. Por isto é esencial, e isto para o que aboga o MPEP con outras forzas políticas, é a creación, o nacemento de novas forzas políticas que defenderem estas ideas principais. Antes falouse da crise do capitalismo, pois contrapuxéronse dúas ideas, se unha crise terminal ou se cabe a posibilidade do capitalismo sexa flexible e se saquen de propornos outra alternativa. Eu non sei o que vai acontecer, ninguén o sabe, porque ninguén ten o don da profecía, mas o que si vexo, e tendemos tamén en conta que está aí a crise ecolóxica que probablemente haxa que enfrontar, e o que si vexo como necesario, como urxente, é a aparición de forzas políticas que expresen as necesidades da gran maioría dos da baixa. Nese sentido, eu non sería en absoluto tan negativo como é o ponente, porque eu sí que penso que hai xermolos de algo que está por construir, pero que están aí. En algún momento as clases traballadoras construíron organizacións socialdemócratas, noutro momento construíron organizacións comunistas e foron quen de influir, pois, con palabras grandilocuentes na marcha da historia e con palabras máis pequeniñas, de influir no que ian ser as súas vidas presentes, as súas vidas futuras. Eu penso que, pois, se miramos cara ao sur, están o Partido Comunista Portugués e o Bloco de Esquerda, que xa sei que non se mira moi ben un outro, pero aí están, e a min eu gosto deles dous. E se miro cara a Greza, están o Partido Comunista Portugués, está Siriza, e se miro cara a Galiza, pois eu eso, está o Bloque Nacionalista Galego, e está tamén a Alternativa Galega de Esquerda, e se miro cara a Franza, está pois a Fronte de Gauche, está o Partido Comunista, están os movimentos anticapitalistas, están os movimentos antiglobalización, en América Latina pois están estas novas forzas políticas diversas. Eu penso que temos que tentar mirar todo iso non como forzas que cada unha podemos pois dicir fan isto mal e fan isto e son insuficientes teóricamente, senón como parte dun esforzo que temos que construir. Utilizo o verbo ter, que temos que construir porque o necesitamos, e ao final nosotras e nosotros, os seres humanos vivos, imos ser responsables do que sexamos ou non de facer. Pero en definitiva, con todo o respeto para a intervención que me pareceu interesante, eu sí que penso que hai xermolos de forzas políticas do que debe ser unha nova forma, unha nova corrente política en Europa e no mundo. Bien, sur la question de la crise du capitalisme, personnellement, je ne sais absolument pas si c'est une crise terminale, transitoire, etc. D'ailleurs, je m'en fiche. Je ne vois pas sur quoi ça peut déboucher. C'est une crise permanente. Je crois que c'est ça qu'il faut comprendre. Le système capitaliste, les oligarques, les classes dirigeantes ont compris que le maintien dans la crise était une excellente chose parce que ça écrasait les peuples ne voient pas de solution et ça assure les profits. Voilà, c'est tout. C'est pas la crise pour les classes possédantes.
Les bourses donnent de très bons résultats, les marchés financiers obligataires donnent des très bons résultats, la Grèce est revenue sur les marchés hier à un taux d'intérêt de 5%, c'est extraordinaire, c'est 5% sans risque. Donc tout va bien pour le système, ça peut durer encore très longtemps. J'ajouterai un Donc, no que se referiu á crise capitalista, pois el evidentemente tampouco sabe se se trata dunha crise terminal ou se é transitorio, mas en realidade isto non é particularmente relevante. O importante é saber que é unha crise permanente estructural. O sistema capitalista e a oligarquía, para eles, sabe que a crise lles ben, non? Porque permite aplastar o que é o que é a vontade popular e que non ve solucións e ao mesmo tempo garante os lucros. Pois non é unha crise xustamente para as clases dominantes. A bolsa vai ben, Grecia acaba de entrar outra vez no mercado con unha taxa de 5% nos mercados sen risco, que é unha auténtica maravilla dentro do que é unha crise, non? Entón, o claro é que a crise estrutural é necesaria e bon para o capitalismo. Et puis, dernier élément de réponse, là je ne partage pas du tout votre analyse sur la France quand vous parlez du Front de gauche. Un mot sur la France, le Parti socialiste en France. Mais c'est la même chose, je pense, au Portugal ou en Espagne ou en Italie. Ça n'existe plus, le Parti socialiste en Italie, tant mieux. En France, le Parti socialiste est le parti le plus efficace pour défendre les intérêts des classes dirigeantes. C'est le plus efficace. Il arrive à faire avaler aux travailleurs des régressions sociales que la droite n'arrive pas à leur faire avaler. J'ajoute encore un petit point après. E non partilla a súa análise a respeito do que acabei de dicir a respeito da Franza, que sexa pois o Front de Gauche ou que sexa o Partido Socialista, e cree que en Portugal, en Italia, a situación é similar. En França o que é claro é que o Partido Socialista é o partido máis eficaz en cuanto a defensa dos intereses da clase dirigente. Por que máis eficaz? Porque consigue que os traballadores crean, traguen coa idea, con todos estes recortes sociais, etc., que a dereita non consigue facer pasar na clase traballadora. Le Front de gauche, nous avions fondé des espoirs dans le Front de gauche, mais nous avons été déçus parce que le Front de gauche n'arrive pas en France à capter les espérances populaires. Il est en échec sur le plan électoral et il ne peut pas avancer, il ne pourra pas avancer. Et il ne pourra pas avancer pour deux raisons. La première raison est que le Parti communiste français aujourd'hui est un satellite du Parti socialiste. C'est une sorte d'agence de placement pour les élus communistes, qui ne sont plus élus par le peuple. Ils sont élus par les miettes que le Parti socialiste jette au Parti communiste. Desde o EPP tiñen esperanzas no primeiro momento cando surxiu o Front de Gauche, mas ficaron rapidamente moi desilusionados. É un partido, un organismo político que non chega a captar o desexo popular e literalmente está estancado e non consigue avanzar. Por que non sigue avanzar? Pois en primeiro lugar porque o Partido Comunista francés, un dos componentes do Front de Gauche, non é máis que unha satélite do Partido Socialista e serve hoxe por hoxe únicamente como axente de colocación para os cargos eleitos comunistas, que non están eleitos directamente por sufraxo, senón que responden ás migallas que lles quere lanzar o Partido Socialista. Et le dernier élément, malheureusement, le Front de gauche refuse obstinément de s'engager dans la lutte pour la sortie de l'Union européenne et de l'euro. Or, sans lutter pour la sortie de l'euro et de l'Union européenne, on ne permet pas au peuple de comprendre la perspective
qui permettra de sortir de la crise. Ça ouvre un boulevard au Front National. Et on voit, élection après élection, le Front de gauche baisse, le Front National augmente. E a segunda razón chave é porque a Front de Gauche se nega a comprometerse clarísimamente con a necesidade de saída da euro e da Unión Europea, que é esencial para que os povos entenden quais son os horizontes reais para sair da crise. Esta lacuna por parte do Front de Gauche é o que permite que sexa aproveitada polo Front Nacional, non a extrema dereita, que, mentres o Front de Gauche non para de baixar, a extrema dereita, na forma do Front Nacional, non para de crecer electoralmente. Bueno, a respecto deste último de que dunha crise terminal do capitalismo, eu tamén creo que non é unha crise terminal, non? Históricamente se ten demostrado que o capitalismo, a súa capacidade de regeneración como unha especie de auténtico uróboros de regenerarse, reinventarse e atopar un novo crecemento. Penso que por iso entón tampouco podemos falar dunha crise terminal do capitalismo. En canto a cuestión de afrontar, loitar contra o capitalismo, digamos, por vías simplemente económicas ou de implantación de novas políticas, penso que aquí tamén estamos obviando unha cuestión do capitalismo como religión, como sistema de creencias que, digamos, perpetúa que a sociedade fique permanentemente no tempo, pois, inmutable ou que non se revele, non? É dicir, eu creo que aí estamos obviando ese senso do capitalismo como religión. Creo que non son mediante medidas económicas se pode combater. E entón, enlazando un pouco con isto, e aquí vai a pregunta, por que a abstención de cara ao Parlamento Europeo pode ser mellor que esta canalización das protestas nas institucións, como pode ser o Parlamento Europeo, que pode axudar a combatir este sistema de crenzas e mesmo no ámbito europeo a establecer alianzas con outros povos europeos de cara a loita contra o capitalismo, non? Pois esa é a pregunta, por que a abstención é mellor que esta canalización da protesta a través das institucións? La question du boycott des élections européennes, pour nous en France, hein, c'est la bataille que nous menons, vise à délégitimer le système de l'Union européenne, tout le système de l'Union européenne. C'est l'acte politique pour nous le plus fort. Imaginons qu'il y ait dans les principaux pays 90-95% de gens, d'électeurs qui n'aillent plus voter, le système ne pourra pas tenir encore longtemps. C'est l'acte politique le plus fort pour nous. Et c'est un acte politique qui se justifie précisément pour les raisons que vous invoquez. Vous dites que l'affrontement avec le capitalisme ne doit pas se faire seulement sur le plan économique. Je suis tout à fait d'accord avec ce que vous dites. C'est la raison pour laquelle une campagne de boycott de l'élection européenne est nécessaire. Je vais continuer. A respeito da cuestión do boicote, que é o que apoian eles e polo cal loitan ali na Franza, esta campaña visa clarísimamente a deslegitimar o sistema completo da Unión Europea no seu conxunto, e por isto achan que é un acto político, o acto político, a expresión política máis forte que pode haber nestes momentos. Poñemos por caso, se houvese unha abstención da orde de 90-95% en un determinado estado, pois isto faría que o sistema non fose legitimado e non podería funcionar moito tempo. Entón, para eles, é un acto político moi contundente, xustamente por esas razóns, por as razóns que te acabas de evocar, xustamente para confrontar o capitalismo non só no económico, senón lanzando unha campaña de conciencización a respeito da falta de legitimidade da mesma, non? En boycottant l'élection européenne, on s'attaque
à l'essence elle-même de l'Union européenne. Quelle est l'essence de l'Union européenne? C'est un système dont le but est d'interdire l'expression des souverainetés nationales pour interdire au peuple d'exercer le pouvoir, d'utiliser l'État à leur service pour mener des politiques favorables à l'intérêt des peuples. Voter pour ce système, c'est encourager ce système, quelle que soit la liste pour laquelle on va voter. Puisque de toute manière, le système, le Parlement européen, n'a aucun pouvoir. O boicote, a campanha de boicote, o que visa é justamente atacar a propia esencia mesma da Unión Europea, non? Que non é outra cousa que un sistema cuxo obxectivo consiste en prohibir a expresión de soberanía nacional para que os povos non poden exercer o seu poder e utilizar o Estado como ferramenta para os seus intereses propios, non? Votar, pois, neste caso, nestas condicións, non sería outra cousa do que legitimar este sistema, sexa cal sexa o partido en que se votar, non? E por isto, e ademais, porque o Parlamento Europeo é totalmente carente de calquer funcionario, de calquer poder real. Il faut se méfier de l'illusion qu'il peut y avoir autour du vote. Il faut voter lorsque le vote peut permettre de renforcer les pouvoirs des classes dominées et de diminuer les pouvoirs des classes dominantes. Dans ce cas-là, il faut voter. Mais lorsque le vote ne permettra en aucune manière de renforcer le pouvoir des classes dominées et d'affaiblir le pouvoir des classes dominantes, il ne faut pas se prêter à cette mascarade, parce qu'on ne fait que renforcer le théâtre d'ombre qui, justement, est en place avec l'élection européenne. Il s'agit, avec l'élection européenne, de simuler un acte démocratique pour faire croire au peuple que le système européen est démocratique. On ne peut pas se prêter à cette opération. A cuestión é de a necesidade de desconfiar da ilusión destas eleccións, non? Obviamente hai que votar cando as eleccións permiten que se reforce o poder das clases dominadas e se debilite o poder das clases dominantes. Mas cando isto non é así, non hai que entrar no xogo, porque o único que fai é reforzar o engano, neste caso nas eleccións europeas, non? Estas eleccións europeas son un teatro que serve de simulacro de acto democrático para reforzar na conciencia popular de que as institucións e a Unión Europea é unha institución democrática, cando non é así. Un dernier argument, le Parlement européen n'a aucun pouvoir d'un vrai Parlement. C'est un Parlement d'opérette. Les pouvoirs d'un Parlement, c'est quoi? C'est de voter la loi, de réformer la Constitution, de donner la confiance au gouvernement. Mais le Parlement européen ne peut pas modifier les traités qui organisent le système de l'Union européenne. Ça n'est pas lui qui a l'initiative des lois, des directives européennes, c'est la Commission. Il n'a aucun pouvoir véritable sur le plan budgétaire et c'est un lieu de parlotte. C'est un lieu dans lequel un certain nombre de partis se retrouvent. En France, on appelle ça pour aller à la gamelle. Aller à la gamelle, ça veut dire que le système européen finance grassement les parlementaires européens et les partis organisés à l'échelle européenne, comme le parti de la gauche européenne, qui est un satellite de l'Union européenne lui aussi. Il faut faire attention. Tout ce système-là est organisé pour donner le change.
On ne peut donc pas faire croire à la population que par une majorité de gauche, entre guillemets, au Parlement européen, il pourrait y avoir des changements dans les politiques de l'Union européenne. Que la majorité soit de droite, de gauche, verte, rose, rouge, tout ce qu'on veut, ça ne changera rien. Le système est fait pour ne pas changer. C'est ça qu'il faut comprendre. Si on a compris ça, eh ben, il faut mener une bataille de boycott politique très forte pour délégitimer le système européen. Tamén hai que saber que o Parlamento Europeo é un Parlamento sen funcións, é un Parlamento, como dite, operetta, é un Parlamento fantoche, non? Non pode, por exemplo, batar as leis, nin reformar a Constitución, nin dar votos de confianza nos gobernos, non pode modificar os tratados, nin emitir as directivas. Non ten ningún poder orçamentario, é simplesmente un lugar de parloteo, non? Tamén hai que ter en conta que a Unión Europea serve como lugar de encontro, punto de encontro dos partidos onde se reúnen para repartir o pastel, non? Da Unión Europea, porque a Unión Europea que financia os eurodiputados e por ende tamén dos diferentes partidos políticos que aí están representados. Caso, por exemplo, do Partido da Esquerda Europea, que non é máis que un satélite da propia Unión Europea. Entón é un sistema, un xogo de troca, non? Entón non se debe facer creer ao pobo que conseguir unha maioría de esquerdas ou verde, rosa ou que for no Parlamento Europeo podría mudar ou alterar en calquer medida o que é o propio sistema, porque o sistema está feito de tal maneira que non se pode mudar, non se pode alterar. Por esta razón, o que hai que facer é apostar para o boicote para justamente deixar claro a necesidade de deslegitimar este sistema.